Manu, dile, ¿dónde está Fran? Sí, dile que venga un momento. Está operado, está intentando. Xa non van guiando. Vale. Muy bien. Pues entonces vamos a arrancar. Bueno, Pero, Sí, pero jodes al ya. guionista. Micro, sí.
que vides escoitar, recollida polos anos 80 no Concello das Neves e que pertence ao arquivo persoal de Felisa Segade e Monse Rivera, dá comezo esta 19ª edición dos Premios Barbantia da Cultura. Bo día a todos e todas, benvidos. Estamos encantadas de estar aquí en Porto do Son e poder formar parte deste encontro anual de Cultura Barbanzá. Somos Paula, Agustina, Monse, Manolita, que non pudo vir, que hai moita gripe solta, e eu, Catuxa. Estas 5 mulleres formamos o grupo de pandeireteiras e Bora. E como mulleres da Beira-Mar, acostumamos a decir que navegamos no mar da tradición. Aprender do pasado e contribuir a manter viva a cultura galega, expresando o noso xeito, claro, é, sen dúbida, o que mellor nos define. E como a cultura galega é o que nos trae hoxe ata aquí, sen máis preámbulos, imos presentar a mesa das autoridades que nos acompañan. Severino Álvarez Monteserín, director territorial da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, Valentín González Formoso, presidente da Deputación da Coruña, María Jesús Blanco López, presidenta da Asociación Cultural Barbantia, e José Luís Oujo Pouso, alcalde deste Concello de Porto do Son, encargado, neste caso, de abrir a quenda de intervencións. Por favor, señor Oujo. Bo día a todos, gracias Grupo Évora por este fermoso comezo do acto de Barbantia. Presidenta, se me permites, co teu permiso, quero agradecerlle a dúas persoas. Un é Xoán Pastor e Moncho Ares, que les foron un pouco os artífices de que a 19ª edición Barbantia dos premios se fixara aquí en Porto do Son. Así que gracias Moncho e gracias Pastor por elixir Porto do Son. Presidenta, quero che dar os meus parabéns de toda unha trayectoria, non? Dos premios Barbantia, do que é Barbantia en sí, porque hoxe aquí en Porto do Son celebramos a 19ª edición. Eu sempre digo que cando un proxecto leva 19 anos non é por casualidade, é porque hai un traballo detrás, é porque hai un esforzo, é porque hai un camiño e unha guía a seguir, e iso é porque ti que o dirixes, pois estou seguro que tes un grandísimo equipo, tens as ideas moi claras, e con esforzo, con traballo, con ilusión e con sacrificio, hoxe podemos celebrar a 19 edición do Premios Barbantia. E para iso acompáñanos aquí pois dúas persoas moi importantes para Barbantia, non? Que é o presidente Valentín, o presidente da Diputación. Gracias, Valentín, porque sei que apoias a Barbantia, apoias a comarca, e iso, como alcalde de Porto do Son e como un pouco representante de todos alcaldes e concelleiros que hai aquí da comarca, pois xo agradecemos. Gracias, Valentín, por vir a Porto do Son. E quero tamén presentaros, que xa vou presentado, Severino. Severino, aparte de ser un gran amigo meu, e eu comentamos agora na porta con Pastor, é unha persona moi traballadora, e aparte que Severino conoce a comarca como a palma da man, porque el viveu aquí moitos anos en Porto do Son. A súa esposa foi profesora aquí no Santa Irene, se non me equivoco, verdad, Severino? E ti pasaste aquí moitos anos. Certo, verdad? Así que eres un poquinho sonense, un poquinho, por eso mesmo. Pois moitas gracias, Severino, por vir aquí en representación tamén da Xunta de Galicia. Bueno, pois, como decía antes, 19 anos e non é pouco, e eu que vos quería comentar era estes premios que llevamos a dar hoxe a 3 persoas, que é Antonio Pérez, Manuel Olveira e o Museo Valle Inclán. Eu que tiña aquí, pois, un pequeno comentario que lle quero facer. Pois Antonio Pérez é un pintor ribeirense cuya obra é unha xanela aberta á expresión, a mirada profunda e a capacidade transformadora da arte plástica. Manuel Olveira, artista, escritor e crítico de arte, unha figura imprescindible para comprender o papel da creación contemporánea e o diálogo permanente entre o pensamento, a estética e a sociedade. E que falar do Museo Valle Inclán, que ademais temos aquí hoxe o seu alcalde, guardián dunha memoria literaria imprescindible,
que mantén viva a pegada dun dos autores máis singulares e universais de literatura galega española. Como vayan claro. Gracias, alcalde, por vir, e creo que son moi merezodores destes premios e, ademais, se están propostos por vos, creo que o merecen. Polos socios e socias da asociación. Correcto, así que parabéns para eles, e que isto sexa esa continuidade e que para ano cumplamos o 20, o 21, o 22, o 23 e continuemos. Así que moitísimas gracias por vir. Quero agradecerlle tamén á alcaldesa de Ribeira. Alcaldesa, gracias por vir, Mariola, a teniente alcalde e concelleira de Cultura, gracias por vir tamén. Tamén a de Ribeira, Ana. E tamén acaba de chegar, que ainda non vira, o patrón maior de Portosín. Chegou tarde, pero chegou. Así que, gracias a todos vos, porque tamén, cando facemos un acto destes e non contamos ca xente, non contamos co voso calor, co voso arrupamento, tamén isto sería un pouco frío. Aunque tiñamos a calefacción un pouco alta e a concellera tuvo que baixala. Pero, bueno, co voso calor, isto danos que o acto se desenrole da mellor maneira posible, e gracias, e espero que disfrutedes deste acto. Moitísimas gracias. La jota la toco yo, la jota la toco yo, y como soy forastera, no puedo decir que no, ay, a la, ay, a la. A tu puerta llaman puerta, a tu ventana, ventana, a tu madre jardinera, a ti Rosita del alma, a ti Rosita del alma. En un terperiñas, periñas, non te periñas, pero toca ben, pero toca ben, pero toca ben. En un terperiñas, periñas, non te. La pandereta en mi mano, no la hago tocar al vuelo, que me parece que baila la prenda que yo más le quiero, la prenda que yo más le quiero. Que va el colorío, colorío va, que va el colorío, no más non cae, no más non cae, no más non cae, que va el colorío, colorío va. Ya voy a dar la despedida a todos uno por uno, que no pierda el corazón, quedará mal con ninguno, quedará mal con ninguno. En Terperiñas, periñas, non te periñas, pero toca ben, pero toca ben, pero toca ben. E non te periñas, periñas, non te. Este é un ano moi especial para nós, xa que, como ben sabedes, é o ano dedicado pola Real Academia Galega ás cantareiras, mulleres cantadoras e tocadoras, moitas delas pouco coñecidas, as que tanto lle debemos. Coa nosa presenza, queremos contribuir ao recoñecemento de todas elas no seu papel de creación e transmisión literaria, e de poñer en valor a poesía popular oral, esa que é anónima, que se transmite de nais a fillas, que se aprende escoitando, cantando, traballando e indo de foliada. Como facía a Castiñeira, unha das homenaxeadas deste ano é de que aprendemos esta xota, que interpretamos fiéis a súa recollida e que chegou a nós a través do grupo Leilía, que na dedicou a Eva e a todas as Evas para non ser esquecidas.
E falando de recollida, damos paso á presentación do 8º recompilatorio A Voz de Barbantia e tamén do número 210 do suplemento cultural co mesmo nome. Interveñen desta volta Ramón Ares Noal, delegado de La Voz de Galicia da Asociación Cultural Barbantia, e Manuel Cartea, vogal da mesma sensación. Asociación. Bueno, bo día, benvidos a todos. Presidente da Deputación da Coruña, Valentín González, alcalde de Portosón, Luis Soujo, presidenta de Barbantia, Chus Blanco, director territorial da Consellería de Cultura, Severino Álvarez, alcaldes de Barbanza, representantes municipais, amigos todos de Barbantia. Hoxe confluen aquí, en Portosón, neste inmoble que me retrotrae aquela ocasión na que nos citou aquí Alfonso Costa para presentarnos o Atlante de Baroña, esa figura mitolóxica que ven aí na cúpula. Estaba aquí tamén o xenial Carlos García Ballón, el mismo dixo públicamente: Alfonso Costa imaginouse Miguel Ángel na Capilla Sistina e fantaseou pintar sobre aquel teito inmaculado un xigante fresco que abrazase a mitoloxía celta, o Atlante de Baroña, que aquí o temos. Pois amparados por este Atlante, por o espírito de Ballón e a mitoloxía celta que nos rodea, vivimos hoxe outra manifestación da forza creativa desta comarca coa presentación do recopilatorio de A Voz de Barbantia, que chega ao 8º volumen, a estrea do Anuario de Estudos do Barbanza, que acada a edición 21, a publicación do suplemento 210 de A Voz de Barbantia, que aparece hoxe no xornal de A Voz de Galicia, e a entrega dos premios da cultura nas súas modalidades de trayectoria cultural, iniciativa cultural no Barbanza e cultura galega. Nun foro, neste foro, que lóxicamente impera, somos, a maioría somos de letras, como justificamos cando os números non nos saen, insisto nas cifras: 21 anuarios, 8 recopilatorios, 210 caderniños e máis de 80 agasallados cos sereos, esa figura mitolóxica que, como Atlante, xurdeu do masín dos fundadores de Barbantia, que recrea a Serra do Barbanza e simboliza tamén a fortaleza dos seus creadores, de todos vós. Máis de 300 iniciativas tangibles que poñen a estas terras do sur da provincia da Coruña na vanguarda da cultura galega. Mais a min hoxe tócame falar do recopilatorio da Voz de Barbantia. E quixen falar antes de cifras porque os números axudan a dimensionar a actividade cultural da que non me canso de insistir na súa condición de única en Galicia, o sea, a actividade que temos aquí, que desenvolvemos aquí en Barbanza. Porque lembro cando empezamos coas publicacións e ningún de nós podía intuir, con 21 anos menos dos que peiteamos en este momento, que chegaríamos a estar onde estamos hoxe. E se ben é certo que o suplemento é unha das claves desta lonxa trayectoria, penso que o máis importante é o feito de que estamos ante unha obra colectiva que se referenda cada mes co caderniño A Voz de Barbantia e se reafirma cada 25 exemplares xuntos no recopilatorio, neste caso, neste 8º recopilatorio que tenes aquí e que depois distribuiremos, que é un compendio de 200 publicacións. En este caso son as que saíron entre xuño do 2022 e decembro do 2024. E como obra colectiva que é de xustiza recoñecer a aportación de todos os que participades nela, desde os autores ata os coordinadores das seccións e mesmo os lectores, que co vosso seguimento justificados que o esforzo vale a pena. E aproveito para convidar aos barbanceses que tenden sensibilidade ca cultura para que aportedes tamén as vosas achegas. Temos unha sección como é en obras que, como tamén é unha sección lonxeva, tamén necesita un poquinho de renovación. Entonces, as vosas colaboracións serán benvidas, invitamos a participar. Pero tamén considero que temos que ter en conta como factores fundamentais desta publicación o respaldo co que sempre contamos dos concellos da comarca, das comarcas de Barbanza, de Muros e Noia, de todo este territorio, cuxos alcaldes, sexan da cor política que sexan, sempre nos abren as portas e nos poñen a nosa disposición as instalacións como esta Casa de Cultura de Portosón, para desenvolver as nosas actividades. E tamén, por suposto, a Deputación da Coruña, porque tamén é unha entidade clave para o desenvolvemento da propia entidade.
Este é o 8º recopilatorio que presento como representante da Voz de Galicia en Barbanza, Muros e Noia, e probablemente, por non dicir seguro, vai a ser o último, porque a xubilación xa me peta na porta e vou abrir de par en par para entrar en unha nova etapa. Pero, bueno, o 9º recopilatorio xa está en marcha, ainda que non este aquí, porque o número 210 xa está no xornal de hoxe, e xa é prácticamente a metade do 9º, co cal non sei se a miña xubilación estará tan perto como me parece. Bueno, non quero esquecerme de recoñecer e agradecer a paciencia e a minuciosidade de Manuel Carteo, o meu compañeiro de tareas, que é clave para que o suplemento de cada mes roce a perfección. Reviso tan minuciosamente que incluso atopa con éxito os erros e trampiñas que llevou deixando para asegurarme de que o le. A verdade que pillos todos. Bueno, isto entenderes que unha trampa non é, sino que son erros que se me escapan a mí, é que el me pilla todos. Nin tampouco debemos deixar de nomear a Pastor, especialmente que nomear a Pastor, cuxo traballo non está xustamente recoñecido. Eu considero que non está xustamente recoñecido, e dende aquí quero lanzar unha mensaxe a favor de que todos fagamos un esforzo por valorizar a súa entrega, porque el é hoxe un dos principais activos da creación cultural no Barbanza, tanto desde Barbantia como dese Museo do Gravado de Artes que temos a sorte de ter aquí en esta comarca. Tamén agradezo ao Concello de Porto do Son e concretamente ao seu alcalde Luís Soujo por a súa axuda tanto para a publicación deste recopilatorio como para todas as iniciativas que promovemos tanto desde a Voz de Galicia como desde a propia Barbantia. E por último, e non menos importante, destacar a empresa que represento, a Voz de Galicia, que é en realidade a plataforma imprescindible da Voz de Barbantia e que gracias ao xornal conseguimos que esta iniciativa se puxera en marcha, se consolidara e promete seguir sendo unha rampa de lanzamento da cultura barbancesa. Grazas e moitas voces de Barbantia máis. Bo día. Amigas, amigos, autoridades, grazas por ser e estar. Grazas, Moncho, por estes 20 anos de convivencia fructífera. Grazas aos colaboradores, máis de 100, do suplemento cultural. Grazas aos lectores e lectoras que espero que sexan miles. E grazas especiais aos coordinadores, coordinadoras. Debo nomear a cada un polo agradecemento que Barbantia ten con eles. Pedro García Vidal, por o fío de Ariadna. Encarna Pego, por o lector e a lectora. Antonio Piñeiro, por as letras da arte. Pastor Rodríguez, por o escritor. Suso Román Arén, por o andel. Isabel Santos, por a Voz da Terra. Antón Ribeiro e un tal M. Cartea, por convidado, convidada máis en obras. Xosé Ricardo Losada, por acasos. E, finalmente, last but not least, Ángeles Miguéns, novísima coordinadora de Palabras na Paisaxe. Benvida a casa, Anxos. Ben, cheguei a
O son é a primeira cousa que fixen foi subir a Atalaya. A visión dende a Atalaya cara atrás e cara adiante é insuperable. Dicir simplemente que dende aquí e aquí é difícil non ser poeta. Nesta liña, para un filósofo, escritor, cineasta, etc., que Pedro coñece ben, Guy Debord, francés, este filósofo definía a cultura con 3 palabras: estética, sentimentos e costumes. Por iso en Barbantia pensamos que traballar xuntas e xuntos pola cultura é acender unha chama que nos interpreta e nos interpela. Un lume que nos dá calor nas marxes que aleitan as voces sen dono. Ali onde o frío da indiferenza se alía coa complicidade. Porque a cultura non é un adorno, é algo transformador. Barbantia é unha gran casa sen muros nin portas. É fiestra que se abre, paisaxe sucada por voces que soñan e fan incansablemente. Así, este suplemento oitavo suplemento recompilatorio, mellor dito, é obra de todos e todas. Non vende, ofrece. Non persegue lucro, procura encontros. En cada texto, semente que agroma. En cada imaxe, un mar arborado de cor. A cultura é rebelde. Ou non é. Por iso berramos ben alto que non somos neutrais, nin equidistantes. E dicimos sí ao silencio que crea. E dicimos non ao silencio que cala. Somos ideas que crecen e se recoñecen. Somos memoria coral. Somos pentagrama cordial. Somos alento común, sinatura plural. A lingua que berra e nomea o que doe. Somos ferida e catarse. Unha man tendida ás 1000 primaveras que soñan e esperan. Alí estaremos, amigas e amigos, para perseguir novos e longos futuros. Grazas. Como vos chamades, por que ese nome, é algo que acostuman preguntarnos, ou mesmo pronunciálo para tempo cambiado, non é? Pois, tendo en conta o instruído do auditorio, resulta ben acaído contado. Non te parece, Paula? Sí, sí que che me gusta ben esta historia que descubrimos como non nun libro escrito por Mercedes e Manuel Fabeiro. Parece ser que na época dos romanos un tal Pomponio Mela, xeógrafo da época, sinalou como Portus Evora a
A cidade que estaba na desembocadura do río Tamais, hoxe coñecido como Obre, na desembocadura do río Tambre, no noso concello de Noia. A verdade que nos pareceu unha historia moi interesante e adoptamos o nome, Évora. Ainda que para vós, e teño que dicir que para mí, que son do son, este termo é ben coñecido, pero que non hai problema, chicas, compartimos conto e porto. E deixaremos en mans dos estudosos que nos aclaren o remate desta historia. Xa que falamos de estudosos, toca agora presentar o volumen Barbantia anuario de estudios do Barbanza, concretamente o número 21, o número deste ano, 2025, onde se recollen traballos de investigación, pensamento... Veña, Goriñas, estudiastes literatura, arte, etnografía... Veña, parade. Deixamos que nos lo explique a Milagros Torrado Cespón, secretaria da Asociación Cultural Barbantia, e Isabel Santos, vicepresidenta da Asociación Cultural Barbantia. Bo día, boa tarde xa a todos. Parece mentira que xa un ano dende a última vez que tivemos un anuario así quentiño acabado de facer. E que ben cheira, sabedes a que cheira? Cheira a mar. Cheira a mar, indiscutiblemente a mar, o mar que bañaba os soños de Castelao neste peche do 75 aniversario do seu pasamento. Tal é como nos lembra o noso filósofo Xosé Ricardo Losada no Limiar. E segue impregnado de mar cos traballos da 12ª Semana da Historia de Noia, As Portas do Mar. E Xerardo Agrafoxo o encargado de comezar esta singradura falando do emporio mercantil que foi Noia no medievo debido á importancia das súas exportacións marítimas. Seguen as portas do mar da Escola de Danza de Oitos, no que Suso Xogaina tenta relatar o que foi o maravilloso espectáculo creado por Verónica Martínez para as xornadas, onde corpo e mar fan unha simbiose de ritmos. Pasamos despois, da man de Manuel Mariño, a cara triste do azul. Fálanos no seu artigo sobre os naufraxos entre a praia de Testal e a Anseada da Barquiña e lémbranos que para ser bo mariñeiro 3 condicións hai que ter: coñecer o mar e os barcos e non ter medo a morrer. Imos agora ás fábricas de Salazón da ría de Muros Noia con Santiago Llobo, que nos conta como os industriais cataláns se asentaron na zona, e a continuación facemos unha viaxe musical con Esperanza Mara e as Lens. Elas relátannos a experiencia que foi participar na Semana da Historia de Noia. Volvemos ao traballo do mar, agora co marisqueo, que segundo nos conta Guadalupe Jiménez era para algún o peor do peor, neses tempos no que o marisco era a comida dos pobres. Despois contanos Pedro García Vidal como eran os barrios mariñeiros de Noia e Muros que configuraron o aspecto actual destas vilas. E rematamos esta viaxe marítima da Semana da Historia de Noia co traballo de Iria Camaño, cunha travesía entre mar e pedra e lembrando as palabras de María Mariño: canta auga, canta terra, canto don. Este anuario, ademais de cheiro a mar, ten o recendo ácido da memoria, ese que nos fai lembrar que segue viva. Sobre todo, grazas á labor da nosa maravillosa Aurora Marco, que nos lembra este ano as guerreiras exiliadas. Conectamos de novo co mar con Daniel Bravo Cores, que nos leva de viaxe á industria de conserva en Ribeira, no primeiro terzo do século XX. E a continuación, Carlos Lixó achéganos ao río para falar de territorialidade medieval no Barbanza e os marcos que se moveron e os que ficaron. Viaxamos despois ás Encrobas para ler a historia das mulleres que defenderon a terra durante o conflito agrario do 1976 e 1977, que, como nos conta María Fernández Blanco, desafiaron a política intervencionista do franquismo. En contrapartida, temos a seguinte obra de Xesús Pérez, que nos fala do alcalde falanxista de Ribeira, Miguel Rodríguez Bautista. Nun salto temático, vamos cos seguintes 2 artigos. Primeiro, Manuel Cartea danos un fermoso paseo pola abundancia museística barbancesa, como el mesmo di, a voz milenaria do patrimonio cultural. E xusto despois, Antonio González Millán fainos un percorrido pola arquitectura hospitalaria
na Pobra de Odeán e a Pobra do Caramiñal, e agora doulle paso á miña compañeira Isabel. Dame o paso para pasar ela mesma, porque o seguinte artigo está fotografado por o colaborador máis novo que temos, que é Roque, que ten 9 anos, e ela, que fai os textos. Isto é porque algúns xa empezamos a pensar na xubilación. Milagros Torrado, que o artigo titúlase As cruces de pedra no Rianxo de Castelao. É un percorrido moi fermoso por las parroquias de Rianxo, obviamente, falando, escribindo sobre os aspectos moi interesantes sobre as cruces. No seguinte traballo de Néstor Sieira, titulado A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza na Defensa da Verdade, como ben sabemos, Néstor Sieira é un membro da directiva de dita asociación que está traballando arreo no tema, e tenos no último ano especialmente deleitado con actos fermosísimos. No seguinte traballo, Francisco Sánchez Fraga fai un artigo sobre a escola primaria en Corrubedo, e a min sorprendeume moitísimo o enorme rigor deste e a enorme documentación. Este escritor, este investigador, xa leva tempo traballando ten varios libros publicados sobre Corrubedo. Parabéns para Corrubedo. Os artistas do exilio republicano galego, o traballo do noso coordinador Son Pastor, Rodríguez Santamaría, tamén moi exhaustivo e moi interesante. Hai un roteiro literario, titulado Roteiro literario da metáfora oxímoro, da nosa laureada Patricia Torrado Queiruga. Bueno, o roteiro está ambientado en Porto do Son. E aproveitando que é un roteiro literario, pois explícanos un montón de elementos artísticos e interesantísimos de Porto do Son, precisamente. De Román Arén, que tamén nos ten acostumados a sorprendernos con autores que son relativamente descoñecidos, que non son grupo A, pero que son interesantísimos. Temos Lembranza dun traductor no centenario da morte de Vamón de Lores. Sorprendeume porque parece ser que é un dos primeiros traductores dos autores clásicos ao galego. Música para o país pequeniño, bibliografía e guías de Pilar San Pedro. Tamén unha obra máis de Pilar, absolutamente rigurosa, co tema da literatura infanto-juvenil, que a moitos vennos estupendamente a nivel académico, incluso a nivel didáctico, e sempre nos aprendemos moito. Fochanca City é unha obra de teatro en 4 escenas de Carme Villar, non a perdan. En Aires de Fora temos dúas traducións, unha da miña colega Margot Fernández, o famoso discurso de Calgaco, que se atopa na obra agrícola de Tácito, e, bueno, é un discurso realmente interesante para un tema que está de plena actualidade, é dicir, os inimigos dos romanos, un dos generais arengando os seus soldados en contra do enorme e salvaxe imperialismo de Roma. Os outros da guerra, Soldados da República, de Dorothy Parker, é unha traducción de Jorge Ramos García, e, bueno, como é evidentemente graduado en estudios ingleses, pois ten un rigor tamén bastante moi considerable. Remata xa prácticamente o anuario
titulado Barbanti ano 21, o balance anual, con fotografías e pequenos textos de todos os actos que se celebraron, e a relación de socios que, dende aquí, pois tentamos avisar de que cantos máis socios sexamos, son 15 euros ao ano. 20, xa subiu. 20 euros ao ano, pois temos dereito a un anuario gratuito, etc. E moitísimas gracias pola súa presenza e nada máis. Espero non pasarme do tempo. É o momento agora de presentar a proxección do balance anual musicado pola Banda Municipal Tradicional Suevia e dirixida por Pepe Romero, acompañado nesta ocasión, e vamos a darle un ratiño para que vayan subindo, por Álvaro Puga, a gaita, Adrián García, ao teclado, Carlos Casais e Noelia Bazarra na percusión e, coa súa voz, Manuel García. Cabe salientar iniciativas como a deste Concello para a creación dunha escola municipal, da que xorde esta banda de carácter tradicional e que xa ten un nome, un percorrido, 3 discos editados. Adiante balance. Hola, bons días. Nada, solo me vou limitar a anunciar, a decir o nome dos temas por requerimento de Pastor. O primeiro chamase Alborada para a Pequena e é dun gaiteiro, extraordinario gaiteiro de Moaña que se chama Iván Costa, para todos nós.
Reiteiro do Rejeiro, unha obra miña para un familiar de Isorro, de Concello de Rianxo. E este foi un lirio roxo, que é un cantar alentexano de Portugal, na voz de Manolito García, un sonense impresionante. E agora vamos con un tema que se chama No Comedor do Genteiro, do compositor vigués Ernesto Campos. Perdón, odio ser perfecto. Cando falei dos coordinadores do suplemento, esquecín un nome. Polo tanto, quero facerlle un gran recoñecemento ao seu labor durante todo o ano a Manuel Mariño, para quen pido un aplauso. Perdón.
iniciamos o capítulo máis esperado, a entrega dos Premios Barbantia da Cultura 2025, e para iso, nesta 19ª edición, acompáñannos a presidenta da Asociación Cultural Barbantia, María Xesús Blanco López, o director territorial da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Coruña, na Xunta de Galicia, Severino Álvarez Monteserín, e o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso. Bueno, bo día a todos e a todas. É un placer enorme estar hoxe aquí, esta mañá chea de luz na Casa da Cultura do Son, celebrando a 19 gala dos Premios Barbantia da Cultura. Moitísimas grazas a todos e a todas por acompañarnos. Ao Concello do Porto do Son, un agradecemento especial ao seu alcalde Luís Ojo Pouso, a Concelleira de Cultura Alicia, a Tenente Alcalde María, por acoller a celebrarnos connosco esta gala. A Xunta de Galicia, a Severino Álvarez Monteserín, director territorial da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Coruña, grazas por acompañarnos, por vir estar connosco, a Valentín González Formoso, presidente da Deputación da Coruña, amosar a nosa gratitude pola súa presenza e polo apoio da Diputación á Asociación Cultural dende os seus inicios, por colaborar activamente na publicación do 21 Anuario de Estudos do Barbanza, do que acaban de falar a vicepresidenta Isabel Santos e a directiva Milagros Torrado. Tamén un saúdo especial de agradecemento a todos os alcaldes e concelleiros que estades hoxe aquí presentes, o alcalde da Pobra, Carlos, a alcaldesa de Ribeira, a Concelleira de Cultura de Ribeira, a Concelleira da Pobra, tenente alcalde de Boiro, creo que non me olvido de ninguén. Un agradecemento especial a todos e a todas, tamén de Noia, a tenente alcalde de Noia, pola súa presenza e sempre, sempre pola súa colaboración coa Asociación Cultural Barbantia. Hai uns minutos acabamos de escoitar a presentación dun novo anuario e aproveito para parabenizar aos participantes polas máis de 40 chegas, ao autor do Limiar, ao escritor rianxeiro Xosé Ricardo Losada, que, como non podía ser de outro xeito, celebra con todos os socios, socias, con todos nós, esta fonte de documentación extraordinaria no Limiar e a Castelao neste ano no que conmemoramos o 75 aniversario do seu pasamento. Destacar a labor minuciosa, rigorosa, incansável de revisión lingüística do noso Manuel Cartea, de coordinación e de montaxe da publicación xunto ao noso coordinador Xoán Pastor Rodríguez Santamaría. Unha tarefa intensa, unha aposta inxente e chea de ilusión pola cultura e pola nosa lingua. Sen a súa generosidade e dedicación sería imposible a publicación do anuario. Por iso, chegados aquí, pido un forte aplauso para eles. Como non, agradecer e parabenizar a Évora polas súas pezas deliciosas, a Agustina, a Paula, a Monse, a Catuxa, por fiar esta gala da cultura celebrando a música e as cantareiras. Parabéns tamén a Pepe Romero e aos músicos da banda Suevia, Álvaro, Adrián, Carlos, Manuel e a Manuel, por súas famosas interpretacións. E, por suposto, volver a reiterar as grazas ao Concello do Son e ao seu alcalde pola colaboración na edición do 8º recopilatorio de A Voz de Barbantia. Un suplemento cultural que nos trae hoxe ao número 210. Parabéns aos colaboradores, creadoras e creadores, aos encargados das seccións, ao seu coordinador en lingüística, Manuel Cartea. O noso agradecemento inmenso á Voz de Galicia.
e ao seu delegado Ramón Ares Noal por termos connosco este novo recompilatorio e por seguir apostando por este acubillo de intelixencia e liberdade. E partillo palabras do escritor Antón Ribeiro Coello, o presidente fundador, un lugar que procura novas achegas e novas voces creadoras na nosa cultura e na nosa lingua. Escribía a vicepresidenta e profesora de Filoloxía Clásica Isabel Santos, acabada de pasar a terrible pandemia, no limiar do sexto recompilatorio. Oxalá poidamos reunirnos en simposios estoicos e ágapes epicúreos, romarías e presentacións nas que celebremos a cultura e a amizade. Pois aquí estamos, celebrando. Levamos un ano intenso cunha morea de actos. Dende a gala do ano pasado, como puderon ver na proxección, escoitamos conversas de cemiterios no Centro Cultural Lustres Rivas de Ribeira, desfrutamos das historias de Barbantia en Noia. O ano 2025 comezámoslo participando nos actos Castelao en Rianxo, que este ano teñen unha relevancia especial, como xa comentamos. Visitamos as minas de San Fins no Casino de Noia ategado de xente. Saltamos a Pobra no Día de Rosalía cunha landra viaxeira e os máis noviños da casa no berce musical de Os Jalochos. Gozamos do relato curto e da novela histórica en Boiro. Homenaxeamos as cantareiras e a poesía popular oral na Casa da Cultura Antón Avilés de Taramancos co libro Galegas na Música, para seguir celebrándoos ao día seguinte ao grande na Romaría das Letras no Pazo de Goiáns, cunha boa que canta como a Catovía e outra máxicamente bella e eternamente nova, ao son das cantareiras de Mar do Cabo. Lumieira, Xoaniñas, Aroña e Abanqueiro. Participamos nunha charla coloquio sobre lecturas fabulosas para os máis noviños da casa, da man da pedagoga experta en literatura infantil Pilar San Pedro e coa colaboración do Concello de Ribeira. Volvimos a Noia, co fermoso e engaiolante libro das Contrarias. Celebramos a poesía no Pazo de Goiáns e no Lustres Rivas. Volvimos a cruzar a ría e procuramos novos territorios na obra plástica e humanística de Castelao. No Auditorio de Rianxo, por suposto. Co Concello da Pobra seguimos coa edición e coa convocatoria do Premio Carlos Mosteiro de Literatura Infantil e outras colaboracións, como o sexto ciclo Vitoriano García Martí, no que participou o vogal de Barbantia, expresidenta da Asociación Sosolaíño, ou a presentación do ensaio no que coñecimos a mestra María Vázquez, que exerceu na Vila da Pobra nos anos 20, co libro María Vázquez, a mestra socialista, eliminada polo franquismo, da escritora e investigadora Aurora Marco. E só estou citando algúns actos, non podo citalos todos. Colaboramos con editoriais de todo o país, Toxo Soutos, Cuarto de Inverno, con autores e autoras que se autoeditan, con Xerais, con Galaxia, coa editorial Elvira, con Belagua, con Edicións Alvarellos, con Editorial Bahía, en colaboración con todos os concellos de Barbanza, con librerías, asociacións e entidades culturais, co Museo do Gravado de Artes, con Nova Escola Galega, coa Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza e de Galicia. Énchenos de gozo ollar o horizonte co ánimo vizoso dos nosos socios e socias, aos que non deixamos de amosar unha chea de gratitude, así como a todas as persoas que viven este sentimento forte pola cultura, pola arte, pola música e a literatura, pola nosa lingua cada día do ano. E agora, nun anaquiño, os premios Sereo Barbantia da Cultura na súa 19ª edición. Uns premios que cada ano deciden os socios e socias da asociación. Un sereo que é xoia escultórica, creación artística da escultora Soledad Penalta, académica da Real Academia de Bellas Artes. Moitos parabéns ao artista ribeirense Antonio Pérez, Premio Barbantia a súa traxectoria cultural, pola transmisión da súa extraordinaria e inconfundível pegada artística. Ao Museo Valle Inclán,
dirixido por Antonio González Millán, polo Premio á Iniciativa Cultural, que ademais no 2026 estará de aniversario de celebración. E o escritor do son, Manuel Olveira, Premio Barbantia da Cultura 2025 pola súa obra e o seu enorme compromiso coa creación artística e literaria. E xa para acabar, só celebrar que o nome da nosa asociación, Barbantia, ten as letras do bulicio artístico e literario, da intelixencia compartida, do respeto ao diferente, da tolerancia, do amor pola nosa lingua e pola nosa cultura, da amizade e das apertas máis afectuosas. Moitas grazas. Ben, moi bo día. Permítanme en primeiro lugar saudar as persoas que me acompañan na mesa. Presidente da Diputación, presidenta de Barbantia, alcalde de Porto do Son. Alcalde, moitísimas gracias por a túa hospitalidade. Meu amigo Luís, moitísimas gracias por o cariño co que me tratas sempre que veño a esta terra. Quero saudar tamén as autoridades que nos acompañan e, por suposto, a todo o público máis que autorizado para estar hoxe aquí. O meu afectuoso abrazo á alcaldesa de Ribeira, alcalde de Pobra do Caramiñal e o resto de concelleiros e concelleiras da comarca do Barbanzo. Para min, en representación da Xunta de Galicia, é un placer, por tanto, Presidenta, recoñecemento a vosa labor e gracias por convidarnos a estar hoxe aquí compartindo con vos un día especial. Un día especial que, por decirlo de algún xeito, é a festividade dun traballo incansable despois de anos, días e moitos esforzos, moitos sacrificios, moitos compromisos persoais. Por tanto, moitísimas gracias. E sirva a miña humilde presencia aquí simplemente para testemunhar o compromiso firme, decidido e inequívoco da Xunta de Galicia coa tradición, coa nosa cultura e co noso patrimonio histórico artístico. En definitiva, coa cultura que nos define, nos identifica e nos posiciona no mundo como que somos, un pobo cunhos enormes valores patrimoniais, históricos, artísticos, culturais, cunha identidade propia, cunha fala propia, por tanto, cun selo de calidade dende Galicia para o resto do mundo. É para min un placer, como decía, estar aquí e é un placer, sobre todo, poder felicitar aos gañadores, pero tamén a aqueles que chegaron a esa fase final. Pero, dun xeito especial, parabéns a Antonio Pérez, parabéns a Manuel Olveira e parabéns ao Museo Valle Inclán. E remato, porque os verdadeiros protagonistas hoxe son os premiados, pero remato facendo miñas unhas verbas que seguro que vostedes poden compartir conmigo, pronunciadas, se non lembro mal, un 24 de abril do ano 1980 por un escritor mindoniense, Álvaro Conqueiro, a propósito das letras galegas, no que dixo aquelo de 1000 primaveiras máis. Eu vou a facer miñas esas palabras, vou nas compartir hoxe aquí para desexar, Presidenta, 1000 primaveiras máis a Barbantia. Un forte abrazo e o meu agarimoso saúdo. Bueno, concelleiros, alcaldes e alcaldesas, dadevos por máis que saludados, patrón e maior Portosín. Bueno, pois agradecer a Barbantia que nos permita vir a recoñecer a este espazo que se chama Barbantia, este recuncho, que ten moita máis entidade e importancia da que podamos pensar nun momento histórico e coyuntural no que nos encontramos, nun momento de ameaza e retroceso, donde a cultura ten que ser un faro e ten que ser un espazo na adversidade. Agradecer ao alcalde as facilidades para que este acto se poda desenvolver aquí, en Porto. Recoñecer a Barbantia que permaneza durante tanto tempo viva, apostando pola dinamización cultural de toda unha comarca, non sin sobrepoñerse ás dificultades que ten manter isto vivo.
Onte asistía eu na Facultade de Xornalismo de Santiago a un evento cheo de amor e de cariño por unha persoa senlleira que era un xornalista gaiteiro como Nacho Mirás Fole. E falaba o delegado da Voz de Galicia, Ignacio Carballo, e recoñecía pois que con el e Nacho fixeran un proxecto de intentar facer un Barbantia en Cataluña. Eles estudaran en Cataluña, intentaron facer unha revista parecida a unha labor coa que foi Barbantia vinculada ao galego ali en Cataluña. E encontraron serias dificultades, non lograron levar a cabo o proxecto máis que nun tempo limitado. Por certo, onte presentábamos un libro de Nacho Mirás Fole que vos recomendo enormemente, sin facer máis que un pequeno adianto, fala de eventos históricos dende a sátira, dende o máis intelixente humor que se pode recoñecer, falando pois de cuestións tan variadas e tan duras, como pode ser a súa propia morte. Morreu pois con un cancro e nos últimos días da súa vida escribía artigos, e un dos últimos artigos sinalaba con un humor que é de admirar neses días, que estaba moi preocupado por cando chegara ao purgatorio, porque era ben coñecido que no purgatorio tiñan o problema de onde colocaban os mortos de esquerdas. El se consideraba un home progresista. Ou fala, por exemplo, dun momento histórico lle tocou cubrir a crónica da morte, do enterro de Manuel Fraga. Manuel Fraga, que era un presidente recoñecido sobre todo pola súa puntualidade, que eu non son un exemplo, non seguín o seu exemplo. Pero, en calquer caso, comenzaba a súa crónica dicindo que cando o arzobispo Santiago se dispuxo a chegar a Perves ao enterro, Manuel Fraga xa estaba ali. Por tanto, vos invito a que coñezades en profundidade ese libro porque merece moito a pena. Pero creo que a cultura, en este caso, facer un recoñecemento a unha persoa que el mesmo estaba explicando aquí que está de saída, como é Moncho Ares, ou Manuela Meixeiras na edición de Carballo, ou o propio exdirector da Voz de Galicia, Xosé Luis Vilela, son xente que sabe do valor da cultura, que sempre buscaron un espazo para que a cultura tivera o seu peso e protagonismo nas súas edicións e que mantiveron sempre ese pulo para darlle protagonismo ao máis importante que existe na nosa sociedade como a cultura e a educación. Por tanto, Moncho, un recoñecemento que ten que ser histórico para vos, para esas tres persoas dentro da Voz de Galicia e tamén a Voz de Galicia por permitirvos ser vos mesmos neste ámbito cultural. Falaba tamén Moncho dun recoñecemento a Xoan Pastor, que anda pululando a coreografía do acto por todos lados. Tamén un enorme abrazo e un recoñecemento da provincia de Coruña a labor que fai no Museo do Gravado. É curioso que dentro dos premios se fai un recoñecemento ao Museo Valle Inclán, que parece unha provocación ao propio Valle Inclán, porque unha das súas frases máis famosas é que en España non se premian os méritos. Pois hoxe se premia ese mérito de manter vivo o Museo do Esperpento Valle Inclán. Dende a Deputación da Coruña, a cultura para nós é un piar tan básico que non só subimos a dar discursos, sino que accionamos a nosa convicción máis profunda en favor da cultura nos orzamentos, que é onde se pode ver reflexada a aposta clara por ese piar que entendemos que é a diferencia entre o progreso e o retroceso. Falaba Manuel Cartella dunha cuestión que é clave, falaba dos silencios. Me encantou a súa intervención, como sempre, pero a esencia da mesma está na frase de que non hai que ser neutral ante as coyunturas. Non se debe de ser neutral dentro do mundo da cultura. Non se pode ser neutral. E, sobre todo, me quedo coa frase de que os silencios que crean son admirables, os silencios que calan son deleznables. Eu me quedo como símbolo da importancia que ten Barbantia, máis aló do que o pensamos, que temos que loitar para que Barbantia impere e loitemos contra os silencios que se impoñen, que ocorreu no pasado
e pode volver a ocorrer no futuro. Moitas grazas pola vosa labor. E por fin, o momento máis emocionante. O primeiro sereo de hoxe, a trayectoria cultural no Barbanza, é para Antonio Pérez. Entrega o galardón a presidenta da Asociación Cultural Barbantia, María Jesús Blanco López, e recolle o propio galardoado. Bueno, bons días a todos, autoridades, queridos amigos. Gracias por vir a este acto tan interesante. Quero agradecerlle á Asociación Cultural Barbanza, sobre todo aos que me votaron e aos que non me votaron tamén. Barbantia. Bueno. E o apoio que resultou para min este sereo. Dedicarlo ás persoas que máis quero en esta vida, que son a miña familia, as miñas fillas, os meus netos, pero sobre todo a miña muller, que me aguanta todos os días as miñas manías, as miñas neuras, porque no mundillo da arte, se o tomas con seriedade e con intensidade, pode ser moi obsesivo, e, bueno, fai falta moito tempo para dedicarlle a facer cousas. Moito tempo fai falta. Entón, por eso, gracias, Ana, por aguantarme. Son unha persona que cree na cultura do esforzo e penso que sin esforzo non hai resultados. Estuve en 32 anos dando clases en Ribeira de dibuixo e pintura para toda clase de xente. Unha das máximas que sempre intentei inculcar aos meus alumnos foi esa: sin esforzo non hai resultados, porque hai moita xente que di que tens que esperar polas musas, pero se chegas ao estudio e te pos a esperar polas musas, pois se non veñen, pois perdestes a mañán, foi a mañán inteira, non salen as cousas. Entón, as musas teñen que vir cando estás traballando. Eso xa dicía Picasso, dixo máis xente, pero, bueno, Picasso o que máis se recorda. Por iso, a miña intención sempre foi esa, traballar para que as cousas salan. Teño a sorte de ser querido no meu pobo, e máis en toda a comarca, porque o meu arte é bastante fácil de recoñecer. Teño un arte fácil porque se basa nas vivencias e nos recordos que teño de cando era rapaz. Empecé con 14 anos ao mar con meu pai, estuve 5 anos dando voltas por aí pola ría da Arousa, alrededor de Sálvora e Sagres e todo ese entorno, e despois marchei a Sudáfrica 10 anos, fíxeme capitán de pesca, pero despois quedei en terra e montei a miña academia. Ao longo de todos estes anos, pois foi a miña máxima. Eso de que as cousas salen así por arte de maxia, pois non salen. Hai que traballalas. Bueno, pois nada máis, darlle as gracias a todos. Que viva a cultura. E imos co segundo premio Barbantia 2025 a Iniciativa Cultural no Barbanza, que é para Museo Allinclán. Entrega alcalde de Porto do Son Luís Soujo Pouso, recolle José Carlos Vidal Suárez e Patricia Lojonine, alcalde e concelleira de Cultura do Concello de Pobra do Calamiñal. Parabéns.
calla. Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. Permítanme comenzar primeiro desculpando a ausencia do director do Museo Valle Inclán, Antonio González Millán, que por motivos de saúde non pode acompañarnos hoxe, pero que lle facía moitísima ilusión estar presente neste acto. Transmíteme o seu profundo agradecemento e a súa emoción por este recoñecemento. Saudar de maneira cordial e respetuosa as persoas que forman parte da mesa, presidente da Diputación, secretario, alcalde e presidenta de Barbantia, e tamén saudar a alcaldesa e alcaldes, concelleiras e concelleiros, as persoas do ámbito cultural e institucional e a todo o público que nos acompaña esta mañá. Desde o Museo Valle Inclán, institución valleinclaniana decana do país, constituída en 1980 e 1982 polo Concello da Pobra do Caramiñal, para beneficio de toda Galicia, e inaugurada na Torre de Bermúdez en 1986 como Casa da Memoria, da Xenialidade e da figura do máis internacional dos escritores galegos de expresión española, recibimos con fonda gratitude o Premio Barbantia a Iniciativa Cultural do Barbanza 2025. Este recoñecemento non o entendemos como un punto de chegada, senón como unha confirmación dun camiño compartido, o da defensa do patrimonio literario, da memoria cultural e da difusión pública do pensamento e da obra de Ramón María del Valle Inclán. Unha figura universal cuxa creación segue interpelándonos desde a modernidade, desde a ruptura estética e desde unha mirada crítica que continúa a ser plenamente contemporánea. Valle Inclán legounos unha obra inmensa e radical, desde as sonatas ata Luces de Bohemia, desde Divinas Palabras ata o Ruedo Ibérico, unha obra que transformou para sempre a linguaxe teatral e narrativa e que fixo do esperpento unha forma de pensamento, unha lente deformante para revelar verdades profundas sobre a condición humana e sobre a sociedade. Querémonos sumar tamén os nosos parabéns ás persoas distinguidas nas demais categorías destes premios. A Antonio Pérez, Premio Barbantia a Traxectoria Cultural no Barbanza 2025, e a Manuel Olveira, Premio Barbantia da Cultura Galega 2025, cuxo traballo e compromiso representan cada un desde o seu ámbito unha contribución especial, esencial á vida cultural do noso país. Quero agradecer de maneira moi especial á Asociación Cultural Barbantia pola súa traxectoria, pola súa independencia de criterio e polo seu labor constante de estímulo, reflexión, recoñecemento da cultura feita dende e para o territorio. E permítame facer aquí un recoñecemento explícito a Xoán Pastor, piar fundamental da asociación, pola súa entrega constante, pola súa atención aos detalles, pola súa disposición permanente e polo seu traballo discreto, pero imprescindible, que fai posible que todo funcione e que actos como este cheguen a bo porto. Agradecemos tamén a intervención musical de Bora pola súa achega artística e pola amenización deste acto, e tamén a banda musical Suevia, que estuvo fenomenal, lembrándonos a importancia da música como parte esencial da cultura e da expresión colectiva. O Museo Valle Inclán continuará traballando coa mesma vocación pública, coa mesma exixencia intelectual e co mesmo compromiso coa investigación, a divulgación e a creación dun espacio vivo de pensamento arredor dunha das figuras centrais da literatura europea do século XX. Remato reiterando o noso agradecemento á Asociación Cultural Barbantia, ás súas socias e aos seus socios por este recoñecemento que sentimos como colectivo e como responsabilidade compartida. Moitísimas grazas. Presidente da Diputación, director territorial da Consellería de Cultura, alcaldes, alcaldesa, presidenta da Asociación Cultural Barbantia e público en xeral. Bos días a todos e todas. Ante todo, os meus parabéns tamén aos premiados, a todos os premiados. Eu quería cederlle hoxe o protagonismo total
a quenes realmente son os principais responsables de que o xurado tivera ben conceder este premio. Refírome ao director do museo, Antonio González Millán, que lamentablemente, como acaba de dicir a Concelleira de Cultura, pois non pode acompañarnos hoxe aquí por motivos médicos, e a quen quero agradecerlle públicamente todo o seu traballo. É evidente que el é o principal artífice do que actualmente significa un museo para toda a nosa comarca e para Galicia mesma. E refírome tamén, por suposto, á Concelleira de Cultura, Patricia Lojo, que ven implicándose co museo desde fai xa varios anos e, polo que me consta, sinte unha especial predilección. Pero, bueno, ao final insistírome en que tamén subira eu. Teño a ventaxa de que a Concelleira pois xa fixo un magnífico resumo do que representa o museo, así que únicamente eu vou aproveitar para decir tres cousas. A primeira, agradecer ao xurado esta elección. A concesión deste premio significa moito non só para o museo, senón tamén para a Pobra do Carmiñal, pois o Museo Valle Inclán forma parte da identidade do noso pobo e ocupa un pequeno espacio en todos os nosos corazóns. Quizáis un poquinho máis no meu, porque, bueno, moitos de vós o sabedes, outros ao millor non, pero, bueno, eu estive de bibliotecario moitos anos, en concreto 35 anos, na Pobra, e a biblioteca está precisamente no edificio do museo. Cando eu cheguei non había unha persoa que atendese o museo, entonces pois habitualmente o atendía eu. Entonces, bueno, pois teño esa vinculación especial co Museo Valle Inclán. A segunda cousa que vos quería decir é transmitirvos o orgullo que sinto tanto a nivel persoal como un veciño máis da Pobra do Caramiñal, como tamén a nivel institucional como alcalde, ao poder recoller hoxe aquí este premio. E a terceira, por último, decirvos que esta distinción, estou seguro, vai a ser un estímulo moi importante para que o noso museo continúe con esa labor en favor da cultura e, en concreto, da difusión e divulgación da figura de Valle Inclán. E máis nada, moitas gracias. Bueno, por suposto, agradecerlle tamén á banda Suevia e as cantareiras a súa actuación, as súas actuacións que foron magníficas. E máis nada, moitas grazas a todos e a todas. E para rematar, xa só nos queda un. O terceiro sereo deste ano a Cultura Galega 2025 é para Manuel Olveira. Entrega o presidente da Diputación da Coruña, Valentín González Formoso, e recolle Begoña Olveira, irmán do galardoado. Bos días a todos. Moitas gracias pola vosa presencia. Como o meu irmán non pode estar aquí, vou vos a ler unhas palabras que enviou. Preciados amigas e amigos, teño que comenzar expresando o meu agradecemento ás persoas que forman parte da Asociación Cultural Barbantia por este recoñecemento ao meu traballo, pero sobre todo polo voso traballo e compromiso coa cultura. Considero que a xente que vos sodes, a miña xente, os socios,
amigos e persoas que traballades a prol da cultura organizando, xestionando e difundindo actividades artísticas e culturais, sodes os que lle dades sentido a un labor que só busca enriquecer a sociedade. Con esa perspectiva teño traballado toda a miña vida. Como axente cultural, como actor e como amador das artes veño compartindo con persoas como vós este respeto pola cultura, entendéndoa como unha actividade que nos axuda a mellorar como individuos e como sociedade. Así que, moitas gracias a vós polo voso interese e compromiso que nos xunta hoxe aquí. E moitas gracias tamén por concederme este premio xusto no momento no que sae o meu novo libro. Algúnas veces a semente dun libro ou de calquera manifestación artística cae no ermo social e cultural e fai falta moito esforzo e teima para que agrome. Recoñecementos como este da Barbantia danme folgos para continuar, esforzarme pola excelencia artística e cultural e porque chegue a toda a sociedade. Mágoa non poder estar con vós como sería o meu desexo. As obrigas profesionais hoxe non mo permiten, malia que nestes últimos anos estea a traballar estreitamente con algunhas entidades da comarca, como a Asociación de Veciños Artaxas ou a Comunidade de Montes de Xuño. O gallá que estes proxectos que están en marcha me permitan seguir en contacto con quen considero que son, por moitos motivos, a miña xente. Despídome reiterando o meu agradecemento a todas as persoas que traballan na Asociación Barbantia por considerarme digno desta distinción. Gracias. Vamos a sacar unha pequena dos tres xuntos aquí, sí. Colles aquí, vámonos para ali, para o medio. Listo, vamos. Gracias. Esto la volvéis. A nosa cultura está viva, vai mudando e evoluciona ao longo do tempo. O contexto dá lugar a diferentes mostras artísticas que nos axudan a entender quen somos, recoñecernos como pobo e sentir orgullo da nosa identidade. E así aprendemos do noso pasado, mantémolo vivo e tamén evoluciona con nós. Esta sabedoría ancestral, transmitida de xeración en xeración, foi a que nos permitiu chegar ata o día de hoxe, adaptando as nosas circunstancias sin esquecer as nosas raíces. Despedímonos, como non, con outra muiñeira, ritmo galego por excelencia, e facendo nosas as palabras da académica Ana Boullón, porque non hai pobo máis vivo que aquel que canta o que lle acontece. Yeah.
Pois tan só queda transmitir o enorme prazer de compartir este momento e tamén agradecer que nos convidásedes a formar parte desta Festa da Cultura. Tamén dar paso ao alcalde desta vila que coa súa intervención procederá ao peche do acto. Señor alcalde. Bueno, pois como xa vamos un poquinho, creo que fora de tempo, verdad? Vamos ben, pastor? Sí. Está todo controlado. Bueno, pois nada, o que dixen cando inaugurei o acto, pois nada, darvos as gracias, reiterar os meus parabéns a Barbantia, gracias presidenta, gracias a ti, e comprobei hoxe que tens un grandísimo equipo. Non hai mellor cousa que un líder ter un bo equipo. Entón é moito máis líder, por iso parabéns. Bueno, é ao revés, non. A un líder fano o seu equipo, iso é así. Bueno, pois nada, meus parabéns, a verdade é que, como dicíamos antes, que vos esteades aquí hoxe, pois para nós é un honor estar un acto tan bonito como o de hoxe e non contar que a vosa presencia facería moito frío, así que moitas gracias. Galardonados, premiados, moitas gracias. Gracias a Antonio Pérez, gracias a, bueno, tamén ao Museo de Valle-Inclán e tamén ao noso amigo isonense, vale? A todos eles, a Manuel Olveira, gracias, e as vosas verbas e palabras, a verdade que nos encheron de orgullo e foi moi emotivo o acto, vale? Dicía tamén e agradecer tamén a colaboración e que hoxe se acercará aquí a Porto do Son, presidente da Diputación, Valentín, gracias, a túa presencia é unha mensaxe que nos das a comarca, é unha mensaxe que das tamén a Barbantia e dicimos sempre, non, que somos concellos pequenos, o que non temos demasiados recursos, se non contamos ca axuda da Xunta de Galicia ou ca axuda da Diputación. A verdade que nos costa moitísimo traballo e eu sei que ti como presidente da Diputación que estás axudando moitísimo a Barbantia, pero tamén axudas a comarca. Son maneiras de que a comarca do Barbanza avance e en todos os ámbitos, non? Así que, moitas gracias, presidente. E Severino, díxeno antes, e volvo a reiteralo e volvo a repetilo, gracias polo teu calor, gracias polo teu apoio, gracias que sempre que te chamamos sempre hai, Severino sempre está ao outro lado da liña para resolver problemas. E a verdade que o digo en serio, eu cando tiño un problema, especialmente con patrimonio, que ás veces resolver temas de patrimonio non é doado, pero Severino sempre estaba aí e intentaba resolvelo, e se non resolvía é que non tiña solución. Así que, gracias, Severino. Pois nada, os que vos vaiades quedar a comer aquí, pois disfrutade, que ademais hoxe hasta temos sorte de ter un día bo, ter un bo fin de semana, vale? Así que disfrutade dos encantos de Porto do Son, dos encantos da comarca. Se podedes quedar en Porto do Son mellor, aunque teño aquí compañeros da comarca, pero cada un tía para o seu. Así que disfrutade dos encantos de Porto do Son, da gastronomía de Porto do Son, da xente de Porto do Son, que a verdade é unha xente moi acolledora, moi cariñosa e que non ides a marchar indiferentes. Isto que sea Moncho, conta comigo para o que necesites, todo o que necesites, sempre o que ven desde a Voz de Galicia e desde Barbantia, a verdade que sempre eu casi dixe moitas veces, Moncho, non son capaz de dicirche que non, porque sempre son proxectos bonitos, sempre son bons proxectos e sempre polo interés da xente, non? E tamén a Suevia, o noso banda de música tradicional, que me preguntábame e me comentaba o presidente da Diputación, que quedou sorprendido. A verdade é que sempre que actúa a Suevia, e para quen non coñeza a Suevia, sempre queda sorprendido, e eu, como alcalde, me sinto orgulloso de que todo o mundo queda sorprendido con Suevia. Así que moitísimas gracias polo vosso concerto. E tamén, non sei se Évora ou Évora. Évora. Bueno, non sei. Évora. Eu antes dixen Évora, pero Évora. Vale, pois tamén, gracias Évora, polo seu
actuación que a verdade que foi preciosa e animaron o acto e a verdade que tamén non marchamos indiferentes con eles. Así que, moitísimas gracias e como... Onde está Pastor? Pastor? Non sei onde está Pastor. Bueno, Pastor, pois nada, gracias Pastor. E antes... Non sei que eu comentaba que Pastor tamén sabedes que é o director do Museo de Artes do Gravado de Ribeira, que, bueno, tira esa presidenta alcaldesa, pero, bueno, é un pouco de todos, non, da comarca. Pois tamén, se hai alguén que o perfecciona, que ten todo meticulosamente controlado, que sempre vamos ali e ten todo, xa o orden cae ali, entrades ali co orden, bueno, pois iso é un pouco Pastor. Así que, moitas gracias por todo.
Que tal? Enseñei, xa pensei que non me conocías. Como non che va a conocer, por favor? Que? Teño teu aí omnipresente, pobre no despacho. Noraboa. No, pequeno de arriba. Alégrome, veciño. Chao, vémonos. Oye, por ver, este que é o teu neno? O que